máis recentemente co último capítulo pasado na historia que chamolle a toma do Capitolio. Que esa é brutal. Eso é cando suben en masa ao escenario. Cando digo o artista pode subir, hai como Mima, xa. unha Se barra abre la libre veda. para poder subir. Exactamente. Eu por culpa disso unha vez mordeume un punky. Eu teño que dicir que mordeume un punky unha vez. Aquelo foi unha marabunta, viña, wow, on the flow, arriba. O sea, non había maneira de baixar ese home a terra, iba paseando por riba do... E que pasa? Cando vas así, pois vas tirando micros, é o que pasa normalmente cando che pasan estas cousas. E que pasou? Normalmente, eu teño unha técnica infalible que cando hai moita xente arriba eu tiro do proletariado. Sí, do sentimento de clase. Exactamente. Sí. Que sempre lles digo, tío, está o jefe aí, vaime botar unha bronca, me cago. E é brutal, baixache todo, rapidísimo, sí, claro, joder, veñamos para baixo, sí, de marcha, ¿no? Pero neste caso este home pobre estaba en Júpiter, e xa tirara os micros da batería, tirara de todo. Eu daquela traballaba, esa noite traballaba para un que non era moi boa xente, era bastante violento, saltou, ele estaba facendo a mestura na mesa para o público, saltou por riba do público, veu en riba e tirou no chan. Sí, moi violento, tipo. Entón que fun a quitar o jefe de enriba deles, basicamente. E fun a quitarlo enriba do tipo e sen querer acerqueime, tío, collei unha perna que na perna, tío. Na perna, mordeume un punky. Mordeume. E agora a partir das 12 da noite, cando hai lúa chea, pois marcho para aí. Vou a dar unha volta. Necesitas calimocho.